Boa noite, damos comezo á sesión ordinaria do Pleno do 10 de outubro de 2024. Está ausente Darío Rei Suárez. Primeiro punto, aprobación... é o Pleno do 14 de novembro de 2024. Primeiro punto, aprobación da acta da sesión ordinaria do 10 de outubro do 2024. Alguna cuestión sobre a acta? Hai un erro, o río é o río Portapego, non Cortaepego. Non é o primeiro, non? Que a veces entender é complicado, E iso que escoito, pois isto escoito a grabación, pero a veces costa un montón entendervos. Vale, pero o Portapego... Sí. Eu entendo que a min costa se me traballo entender. No, pero é polo... Está ben porque o Cortaepego perde un documento, non? De Office, non? É unha... Vale. Mais? Pasamos a votar. Votos a favor? Apróbase por unanimidade. Punto 2. Toma de razón da baixa como concelleiro do Grupo Movemento Veciñal de Darío Rei Suárez. O concelleiro Darío Rei Suárez solicitou baixa do grupo constituído conforme ao partido po cal se presentou estas eleccións, o Partido Movemento Veciñal de Touro, co cal a partir deste momento pasa a ser concelleiro non adscrito. Punto 3. Desestimación do recurso de reposición presentado contra o acordo plenario da conta xeral correspondente ao exercicio 2023. Contra o acordo plenario polo cal se aprobou a conta xeral, foi presentado un recurso potestativo de reposición por don José Manuel Fernández Vázquez con entrada o 10 de outubro do 2024. Conforme as consideracións xurídicas do informe do secretario interventor, pois este informe conclúe e propón desestimar o recurso de reposición interposto contra o acordo plenario do 12 de setembro de 2024, polo cal quedaba aprobada inicialmente a conta xeral. Alguna cuestión? O que se somete a votación é a desestimación do recurso de reposición. Votos a favor? Votos en contra? Queda desestimado o recurso por 10 votos a favor e un voto en contra do concelleiro non adscrito. Punto 4. Aprobación do inventario de bens. Este inventario de bens elaborouse a partir de resolución da Presidencia da Deputación da Coruña número 2022/40.170 do 26 de setembro de 2022. Conforme ao encargo feito pola Diputación á empresa adxudicataria, o inventario compónse dos seguintes epígrafes: inmobles, dereitos reais, mobles de carácter histórico, artístico ou de considerable valor económico, valores mobiliarios, créditos e dereitos de carácter persoal da corporación, vehículos e semovientes, móviles non comprendidos nos anteriores enunciados e bens e dereitos revertibles. Todo eso supón unha cuantía de 34.606.565 euros con 85 céntimos. Propónse a aprobación deste inventario abrirese logo un período un prazo de información pública de 20 días unha vez publicado no BOP, durante o cal calquera persoa física ou xurídica poderá examinar o expediente e formular as alegacións que considere no seu caso.
Si durante ese período non se presentasen alegacións, pois o inventario quedará aprobado definitivamente sen necesidade de novo acordo plenario. Alguna cuestión sobre o inventario? Pasamos a votar. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Apróbase por 10 votos a favor e unha abstención do concelleiro non adscrito. Punto 5. Ordenanza reguladora da taxa de abastecemento de auga municipal, que é a modificación do artigo 29 no xeito de adaptar as tarifas do servizo ao IPC para o ano 2025. Alguna cuestión? Pasamos a votar. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Apróbase por unanimidade. Punto 6. Expediente de modificación de créditos baixo a modalidade de suplemento de crédito. Propónse para a súa aprobación un suplemento de crédito por importe total de 130.249 euros con 5 céntimos, que se financia a partir dos activos financieros do remanente de tesorería para gastos xerais. Nas seguintes aplicacións: 5.000 euros para produción de bens públicos de carácter preferente en cultura, que son investimentos. 58.006 euros con 91 céntimos para investimentos en produción de bens públicos de carácter preferente en instalacións deportivas. 38.336 euros con 9 céntimos para investimentos en actuacións de carácter turístico e promoción turística. 12.410 euros con 24 céntimos para investimentos en mobiliario de funcionamento de operativo dos servicios xerais, e 16.495 con 81 euros para investimentos reais en inversións asociados ao funcionamento dos servicios xerais en construcións. En síntesis, tradúcese en executar obras de conservación na Casa de Cultura por 5.000 euros, acometer obras de sustitución do alumeado do pabillón, obras de reposición do valado de protección do campo de fútbol afectado polo último temporal, rehabilitación dos baños de Brandelos e reforma das oficinas da Casa do Concello destinadas a servicios xerais. Alguna cuestión? Pepe? Nos proponemos unha enmienda a esta proposta de acordo e reducindo o suplemento de crédito ás partidas Casa de Cultura, obras de Casa de Cultura e melloras no pabellón polideportivo e campo de fútbol. Proponemos a supresión das outras partidas non porque as obras non sean interesantes, senón simplemente porque non as consideramos urgentes. Entonces, como realmente os suplementos de crédito deben basarse na necesidade de facerlo sin esperar a presupuestos futuros, pois consideramos que non son urgentes e aparte, por exemplo, aquí en Pleno, un día por unanimidade, na sesión pasada, habíase aprobado a construcción a instalación dun ascensor aquí na Casa do Concello, que non se levou a cabo, pois aparentemente por falta de consignación en presupuesto, pero ha sido isto unha ocasión estupenda para remitir esa obra. E iso e outros máis, porque además hai que ter en conta tamén que, vamos a ver, para o ano que ven entra un día outro das regras fiscales. O tema da disponibilidade do superávit que ten o Concello vai a resultar máis difícil, só se vai a poder aplicar a determinadas cousas. Entón, se houver sido unha ocasión este suplemento de crédito estupendo para meter aquelas obras que se considerasen
importantes, e aproveitando eso precisamente que hasta ahora podese dispoñer do superávit que ten acumulado o Concello, e entón, en base a eso, pois propoñemos eso, tenemos esta enmienda, e simplemente porque estas obras que nós propoñemos si as consideramos urgentes, necesarias de llevarlas a cabo, pero a reforma daqui das dependencias administrativas e os granderos, que son obras que son interesantes, pero consideramos que non son urgentes. Por tanto, propoñemos suprimir este expediente de modificación. Queremos tamén facer constar que a situación política actual da corporación é que o goberno está nunha minoría importante, e vai ter que cambiar de estrategia, vai ter que, cando queira propoñer estas cosas que teñen que ser son competencia do suelo, vai ter que acostumbrarse a negociar cos grupos políticos e que cosas se traen aquí, porque claro, se o goberno decide as obras por sí mismo e pois quere que no pleno os resto dos grupos lle demos visto bueno sin haber participado ni no estudio ni na elaboración desas obras, lógicamente pois non vamos a estar e sobre todo digo isto e anticipo xa para o que pode ser os planos de obras e que se quede que aquí no pleno os grupos políticos a maioría podamos apoiarlos e hai que acostumbrarse a negociar cos grupos políticos tendo en conta a situación que ten o goberno de minoría. Entón, e máis, nos planos de obras como están próximos estabase seguindo unha estrategia que era chegar aquí ás vísperas de finalizar os plazos con unha lista cerrada de proxectos que non había máis remedio que decidir que sí, porque claro, non íbamos a renunciar ao plan de día. Este ano nos anticipamos. Si non se traen a consenso a pleno as obras, votaremos en contra do plan. Incluso a riesgo de que se perda o plan. Se nos pon unha tesitura de que as vísperas de terminar o plazo hai que decir sí ou sí os proxectos de obra que elabora o goberno, xa lles anticipamos que non, nos diremos que non. Sin embargo, estamos dispuestos a negociar, estudiar esas obras, consensuar na medida que sea posible, etc. E iso é un pouco a base da filosofía desta nosa enmienda, de que hai que tener hai que consensuar con grupos políticos as obras que se queiran, que necesiten crédito e que teña que aprobar o pleno do Concello. Estas dúas obras que nos propoñemos suprimir terían cabida perfectamente nun proxecto de presupuestos se é que o goberno se decide elaborarlo e presentarlo ao pleno. Benega? Vamos a ver, nós estamos de acordo con unha parte destas obras que hai aquí, evidentemente, non? Eu non sei se é posible votar por separado cada unha das obras, porque nós, por exemplo, podríamos aprobar as obras estas que están aquí, todas, menos posiblemente a de Urbanes Granderos, non porque non sea necesaria, senón porque esa obra que se sirviu unha subvención para ela que se denegou, non? E, claro, é unha obra que creemos que son casi 40.000 euros, que se pode esperar de outra subvención, que seguramente vai ser orden de subvención para este tipo de actuacións, e é tomar o Concello 40.000 euros, que non é algo urgente. Por lo demais, as outras sí están dispostas a aprobadas, todas están aquí, e aí discrepamos co Partido Popular. Nós temos que a reforma do espacio de traballo baixo ten unha demanda das traballadoras e traballadores para ter un pouco de máis intimidade, digamos, de tranquilidade ao meio de traballar. Entón, non sei que se realmente as que están todos os días aquí consideran que é algo necesario, porque se nos aí estaríamos de acordo. Entón, eu non sei como podemos chegar ao acordo, se pode chegar. Nós estamos dispostos a aprobar o resto das obras. Parece-nos que a rehabilitación dos baños de Brandelos, que está a 40.000 euros, pode pedir unha subvención para poder arreglar, é unha obra que non é urgente, non? É unha obra que está ben, que nós estamos, no fondo, tamén de acordo con ela, queremos que se tenha. Creo que esa, desde o noso punto de vista, será unha obra que, de momento, non requería un suplemento de crédito que é para obras de urgente necesidade, por un pouquinho a finalidade e o objetivo que tenes, non? Entón, esa é un pouco a proposta que nos plantexamos aquí. As outras están de acordo, non temos ningún problema, votar a favor dese suplemento de crédito por eses 130.000 euros, non sei, esos 40.000, esos 90.000 euros. Esa é a proposta que nos apoyaríamos, sin problema nenhum. A ver, por partes. Teño a palabra o
Sí, sí. Vale, pola miña parte, nada, eu simplemente quero deixar constancia de que, sendo membro da Xunta de Goberno en data de 12 de setembro, eu remití un correo ao alcalde, ao primer tenente alcalde Suso Martínez, no que lle trasladei, repito, sendo parte da Xunta de Goberno, trasladeille de que non estaba de acordo en como pasou no anterior post, que o que eu, estando dentro da Xunta de Goberno, uns minutos antes de que se votase o post, chegaron as obras, entonces, digamos que un pouco o ejercicio que fixamos aquí os concelleiros foi subir aquí arriba e levantar a man un pouco a terra, non? Entón, eu, o 12 de setembro, con tempo, mandei un correo electrónico ao alcalde e ao tenente alcalde, no que lle trasladei que, é dicir, eso non iba a volver a pasar pola miña parte, é que, é dicir, que estábamos en setembro, que había meses de antelación para falar do post, para falar de cuestións de utilización do remanente como estas, que o meu correo, o meu teléfono, non que é persoal, pero o meu correo estaba aberto a calquera comunicación que me fixesen para negociar, e non tiven ningún tipo de resposta dende aquel día, non? Entón, entendo que non había vontade de negociar. Por lo tanto, siguen ca mesma estrategia de, ainda en minoría, traer aquí e impoñer. Por lo tanto, eu non penso que se lo advertín en tempo e forma, non é que veño agora aquí de sorpresa. En canto a algunas das obras que se contemplan, un pouco en relación co que decía o BNG e o portavoz do PP, eu hai algunhas, por exemplo, que tampouco vexo. É dicir, non vexo como prioritarias, que ao final un suplemento de crédito implica algo como prioritario, é dicir, é urxente, senón poderíase facer con carácter ordinario. Por exemplo, 30.000 euros para reformar a Casa do Concello. Non dubido que lle faga falta, pero por parafrasear o alcalde, non fai moitos meses, porque no goberno leva poucas meses, cando estaba na oposición, o alcalde, unha vez que trouxeron aquí para arreglar, de feito tamén estaba de acordo con esa frase, para arreglar a Casa do Concello, o argumento que utilizou, están aí os vídeos, a ver a quen explica, como se lle explica a veciñanza que a prioridade é gastar os cartos aquí dentro do Concello, con todas as necesidades que hai fora. Entón, un pouco parafraseando, eu non penso falar con esta utilización de remanente, e moito menos, xa lle digo, xa por unha cuestión de formas. É dicir, que parece que se está pasando por encima, recordo que aquí todos somos concelleiros, un a un. Entón, pola miña parte, isto é un bloque, non o penso aprobar, baraxo as opcións que propón o PP ou o BNG en canto a aprobar parcialmente. A emenda que se presenta aquí, que dá atención a cousas urgentes como as obras no campo de fútbol logo da tormenta, ou as obras de conservación da Casa de Cultura, ou, bueno, todas as que se contemplan aquí, estou de acordo e votaría a favor desa emenda. Nada máis. Bueno, o suplemento de crédito, no seu concepto, non responde a necesidades de urxencia nin non urxencia. Responde a necesidades de falla de crédito nas aplicacións nas cales se pretenden executar as actuacións. Pero respecto ao argumentario do PP, é que falta absolutamente a verdade. A ver, previo á comisión, é dicir, neste último mes tuvemos unha reunión, non xunta de portavoces, porque non está constituída orgánicamente, tuvemos unha reunión dos portavoces, primeiramente co pretexto do Servicio de Axuda no Fogar, e que aproveitando esa reunión o goberno trasladoulles estas actuacións, e este goberno doulle copia dos proxectos, con antelación incluso á convocatoria da comisión informativa. Co cal, e estas actuacións discutíronse nesa reunión. Non. Sobre estas obras... Non se discutiu. Agradezo que non me interrumpa, pero sobre estas obras os presentes dixeron, opinaron e escoitouse o que quiso dicir cada quen. Eso non é certo, eu non estaba convocado a esa reunión, coincide comigo neso, verdad? Repítelle, agradecelle que non interrumpa. Eu non estaba, perfecto. Agradecelle que non interrumpa.
vostede nese momento, por alusión, vostede nese momento forma parte do grupo do Momento Veciñal. A esa reunión asistiu o alcalde e non pudo asistir o portavoz do grupo do Momento Veciñal. Por lo tanto, vostede estaba representado dentro do grupo do Momento Veciñal. Pero agradecelle que non interrumpa. Entón, nese momento, nesa reunión, os grupos políticos todos tuveron coñecemento destas obras. Recibiron a documentación destas obras con antelación á comisión. Convócase a comisión, preséntase a proposta de acordo e o ditamen da comisión é informe favorable. Por parte de ningún dos grupos se presentou apreciación algunha ao respecto. Polo tanto, que se diga que se trae aquí a pleno unha proposta de acordo sin coñecemento previo, sin debate previo, non é verdade. E de feito, nesa comisión, pois acordáronse porque houve aportacións previas e houve acordos sobre outros asuntos. O cal, poden non estar de acordo, pero o que non é admisible é que digan que se traen aquí propostas sin un debate previo e sin un coñecemento previo. Eso me é faltar a verdade. Respecto a obra dos baños de Brandelos, a ver, a situación dos baños de Brandelos é que neste momento están inservibles. Neste momento están vixentes todas as autorizacións sectoriais necesarias para a execución das obras. A autorización da Agua de Galicia, a autorización de patrimonio. Que isto se incluíse nunha subvención e que non foi concedida e que efectivamente hai posibilidade de incluílo por noutras subvencións, pois sí, efectivamente. Agora, que esta obra se execute con fondos propios non quere decir que se renuncie a esas subvencións e que poden ser incluídas outras actuacións. Por lo tanto, a ver, o interese do goberno é executar estas actuacións canto antes e, desde logo, conforme a proposta do BNG, a ver, efectivamente, aceptamos pois aquela proposta ou esa emenda que máis se axuste á proposta que trae o goberno. Si en vez de a consignación de financiamento para as 5 aplicacións propostas o temos para 4, pois aceptámoslo. Co cal, a cuestión que lle trasladamos neste caso, entendo así, ao Partido Popular, que é o que presentou a emenda, é se acepta incluir nesa emenda ou reducir a emenda só a exclusión da actuación en Brandelos. Non. Non por ahora, vamos a empezar polo principio. Outro día convocónos o alcalde a unha reunión para falar estrictamente do SAF, da expediente de contratación de servicios de axuda local. Aproveitando a ocasión, o alcalde pasounos unha folliña con estes datos da modificación de aquellos. Como non conocíamos as obras ese día, nin tiñamos o proxecto, si é certo que despois nos enviou por correo electrónico unha copia das memorias técnicas dese tema. Hasta aí, de acordo, pero aí non se nos consultou para nada se incluían esas obras ou non. Dásenos unha cousa feita, dásenos algo aí e queremos un suplemento de crédito para financiar estas obras que nós xa decidimos que hai que facer. E digo que non estamos en contra desas obras, pero consideramos que non son urgentes. E sobre todo, porque é o que digo, nós temos unha proposta aprobada unanimemente aquí do ascensor e non se cumpre. Cuento, que a ver se unha ocasión estupenda se houbera unha voluntad por parte do gobierno de haberla traído. E todos ao mellor nos huberamos dito que sí tamén as outras. O sea, así de claro. Entón, volvemos, queremos ser coherentes. Non consideramos urgentes esas dúas obras. E máis eu nesa reunión, non teño ningún inconveniente de decirlo, aquí estamos. Eu manifestei ao alcalde a miña simpatía polos baños de Brandelos. E pola área de Brandelos e polas aguas de Brandelos. Estou totalmente de acordo en calquer cousa que se faga ali para mellorar. Pero considero que non é o procedimento este para financiar aí. E por eso solicitamos a exclusión. E nos propoñemos esta enmienda. Sometas a votación e que decida a proposta. Así só unha cousinha, a ver, non é vocación do BNG e a do Palanque, ninguna, pero é unha cousa que se pasou máis veces aquí.
comisión tratou o seu asunto e o Bloque non votou a favor. O Bloque só dixo que se reservaba o voto no pleno e además dixo primeiro vou a ver cales son os proxectos. Dixen con estas palabras, que te parecía claro, mas diría que ela dixe unha cousa outra non. E efectivamente, vimos os proxectos, mireinos, informei un pouco, vimos que era interesante, se proxecta a proposta, que me parece ben que acepte, eu estou de acordo con todas as demais, excepto, repito, para o baño de Randelos, polas causas, polos argumentos que expuxen antes. Eu acepto eso, se vostede acepta, eu votaría a proposta que trae o Grupo do Goberno, excluindo dese suplemento de crédito, ahora, dos baños de Randelos, porque quedará para unha posterior actuación, cando haxa unha subvención, e a forrar 40.000 euros as arcas públicas do Concello. Entendo, é unha emenda verbal. Sí, bueno, non a trouxo por escrito, efectivamente, unha emenda verbal. Bueno, aproveitando, chegamos á conclusión de que as comisións podían ser máis operativas si realmente en este caso, que tendo documentación previamente, pois se discutiran estas cuestións nas comisións e viñese o traballo feito aos plenos, como se fixo pois por parte do BNG no caso do SAF. Bueno, pasamos a votar, temos clara a emenda verbal do BNG, non? Donde se excluiría a aplicación na partida 334.632. Non quererías esta. Perdón. Sí, excluiríase a partida o importe da modificación da partida 432.632, co cal o importe da modificación sería de 100. Vale, deducción, sí, perfecto. Vale, votos a favor desta emenda? Esta, 4 votos a favor, votos en contra, 6 votos en contra, queda rexeitada esta emenda. 5 a favor. 5 a favor. 5, 6. 5 a favor, 6 a favor. Perdón, 5 a favor, sí. Votamos a emenda presentada polo PP, votos a favor, 6 votos a favor, votos en contra, 5 votos en contra, queda aprobada a emenda aprobada polo PP. Por lo tanto, queda sustituída a proposta presentada polo Goberno. Punto 7, expediente de aprobación da contratación do servicio de axuda no fogar. Bueno, sometes a aprobación o expediente do contrato por un valor estimado de 2.251.728,49 euros, excluído o IVA. Bueno, este expediente foi discutido en reunións previas á comisión, na cal estaba presente a representación das traballadoras e sometido á comisión. Foron aprobadas na comisión as achegas presentadas polo BNG, que no fundamental era relativo á inclusión de un punto na valoración das propostas, un apartado relativo á mellora das condicións laborais do persoal adscrito. Esa emenda do BNG e o resultado desta son os pregos que se traen que forman parte deste expediente que se somete a votación e que contan co informe favorable da técnica do servicio da traballadora social. Por outro lado,
cabe destacar pois, o informe de Secretaría de Intervención, o informe xurídico relativo pois, á inclusión desa cuestión das melloras salariales, no que pois a conclusión é que entende que estas cuestións son contrarias a dereito e, polo tanto, son susceptibles de impugnación por esta causa aos pregos, o cal derivaría na nulidade dos pregos. Bueno, conforme falamos e acordamos na comisión, pois o grupo de goberno e o BNG, os grupos de goberno e o BNG, pois acordamos asumir o risco que supón incluir esas valoracións no clausurado a risco de que os pregos poidan ser impugnados e invalidados. Entonces, pero bueno, asumimos ese risco. ¿Palabras? Sí. Bien, vamos a ver, nos presentamos tamén unha enmienda a este pliego de cláusulas administrativas particulares. A ver, básicamente estamos de acordo ca inclusión desas melloras propostas polo BNG. Estamos de acordo ca inclusión como criterio de adjudicación ese tema. O que sí nos parece, por eso presentamos a enmienda, é que a puntuación asignada, 3 puntos, parece casi insignificante para que unha empresa asuma o riesgo de incrementar os salarios dos traballadores con unha retribución de puntos tan pequena. Entón, a nosa proposta vai nese sentido de, xa postos que aceptamos todos, asumimos o riesgo de que se poidan impugnar por incluir este criterio de adjudicación, proponemos que realmente se lle dé unha valoración importante, que realmente as empresas, a hora de formular as súas propostas, sepan que aí teñen un margen de puntos importante, que si arriesgan a prometer unhas subidas do porcentaje que sea, nos propoñemos unha subida de 2 puntos, o sea, asignar 2 puntos a cada subida porcentual, un punto porcentual do salario. Modificamos tamén un poquinho a redacción que estaba nese criterio de... porque nos parecía un poquinho confusa, porque dice exactamente a proposta do Gobierno e do BNG. Condicións superiores ao convenio laboral correspondiente, así como do acordo de mediación promovido na empresa Expertar Servicios Sociales S.L., concesionaria do servicio no fogar do Concello, de todo expediente agatal publicado no BOP tal. 0,50 puntos por cada punto porcentual superior ao do convenio con un máximo de 3 puntos. A ver, planteame dudas aquí de que sobreentendemos que se refiere ao salario, pero eu creo que hai que deixar claro que se refiere ao salario, o sea, que os puntos de incremento, os puntos porcentuales de incremento, as condicións salariales. E lle digo, propoñemos ese incremento de puntuación para que resulte atractivo para as empresas que oferten, que resulte atractivo ofertar unha millora das condicións salariales das traballadoras, posto que si a puntuación, como propoñemos, 10 puntos, pues sobre 100 puntos pues é unha parte importante da valoración. 3 puntos sobre 100 realmente pois supoño que muitas empresas non asumirían esa oferta, ese tema. Proponemos así mismo, a ver, este incremento de puntos, lógicamente, que a intención de non modificar o resto das puntuacións que teñen asignadas na proposta inicial, pois este incremento de puntos sacámoslo. Bueno, os 3 que tiña xa a proposta, 3 puntos. 5 puntos que lle quitamos a persoal adscrito ao servicio, aparecía no apartado de 3 do pliego, unha valoración de 5 puntos pola oferta ou pola disponibilidade para o Concello dun auxiliar de coordinación destinado de forma exclusiva a tal, unha dedicación mínima de media xornada, que facilita o traballo tal da coordinadora de ese tema. Consideramos realmente que este personal non é necesario. Unha prueba de que non é necesario é que se nos vamos ao pliego de prescripcións técnicas elaborado polo propio Gobierno, non se menciona para nada. Ni se menciona ese personal auxiliar da coordinación, ni que equipo de traballo que desarrollaría,
e tampouco que titulación, que habilitación profesional debería de ter esa persona para ejercer de auxiliar a coordinadora, que si é un personal técnico exigido no pliego de restriccións. Entón, propoñemos suprimir na enmienda ese apartado do personal, arrastramos os 5 puntos ás melloras salariales e restamos outros 2 puntos que necesitábamos para chegar aos 10, restámonos do apartado de nas prestacións específicas complementarias, concretamente no apartado de fisioterapia a domicilio, que valoraba a proposta inicial a 0,05 puntos o servicio, a hora do servicio. Nos propoñemos rebaixar esa valoración a 0,025 e asignando un total de puntos concretamente a ese servicio de 2 puntos. Porque además temos entendido tamén que concretamente ese servicio de fisioterapia, aparte de que sea a petición dos usuarios, requiere de informes médicos, está para, non en todos os casos se podrá facer tal, nos consideramos unha puntuación de 0,025 suficiente e unha puntuación total de 2 puntos. Quero fazer tamén aquí un inciso neste tema, porque a mí planteume certas dúdas, non sei se o resto da corporación les plantea. Cando se valoran, por exemplo, as axudas técnicas, que se valoran estes servicios complementarios, no pliego de prescripcións técnicas hai uns servicios mínimos establecidos. E entón, establecese nas puntuacións, establecese comunidades máximas para cada unha desas, tanto das axudas técnicas como destes servicios complementarios, unha cantidad, 10, por exemplo. Estou vendo aquí por cada guindastre de movilización, 10. Debemos interpretar que esos 10 son a maiores das 4 obligatorias impostas no pliego de prescripcións técnicas, que se valoran esas 10, porque parece que non ten sentido valorar as que se exigen como mínimo. Vostede mesmo dixo, non ten sentido, aparte o obligatorio. A ver, o obligatorio non é valorable. Perfecto, non, é que eu tiña esa dúda, pregunto como dúda que tiña eu, que se me planteaba. Perfecto, pues nada. E nada máis, o sea, esa é a nosa moción, os motivos que presentamos son esos, e bueno, solicitamos o apoio do resto da corporación, obviamente. Máis palabras? Sí. Vamos ver, o BNG sempre defendeu a municipalización dos servicios públicos e entre eles estudar, de feito se levamos no programa, estudar a posibilidade de municipalizar o servicio de axuda na forma. O movimento veciñal levaba tamén a mesma proposta na mesma línea, é dicir, que o seu objetivo iba a ser, se chegaba ao goberno, como se chegou, municipalizar estes servicios. Cando chegaron ao goberno, pois literalmente olvidáronse desta parte do programa e iso deu lugar aos problemas que dou, que todos coñecemos, e nos leva a esta situación actual onde o servicio está, pois, digamos, en situación entre comillas de irregularidade, porque está caducado desde fai 1000 anos. Ao mesmo tempo, iso implica que, claro, pois, que hai un problema para garantir dar un bon servicio. E ao mesmo tempo implica que, mentras tanto, as traballadoras do SAF e a empresa que actualmente é a licitadora chegaron a un acordo de melloras considerable, que mellores as condicións de traballo, menos horas anuais, aumento do gasto por kilometraxe, abono plus de transporte, aumento dos asuntos propios, pero ese acordo de mellora as condicións só se vai efectivizar no momento en que se licita no momento do servicio ou se municipaliza. Entón, nesta situación estamos, digamos, claro, nunha situación onde un servicio regular, onde unhas traballadoras que están nas condicións moi precarias, pois non poden aplicar esas melloras que redundarían non só nas súas condicións de traballo, sino tamén nas melloras das prestacións do servicio. Non a poden aplicar, mentras tanto, non se resolva o problema no que estamos, no que se enquistou o goberno, por diferencias entre eles. Entón, nós, como BNG, nunca dedicamos nos nosos principios. Nós temos claro que o noso objetivo sempre foi a municipalización, pero tamén temos claro que sabemos ser flexibles e antepoñer a realidade, algunhas veces, o que é secar os nosos principios máximos, empregando redunde, en este caso, nun servicio tan esencial como é o SAF. Consideramos que aquí o esencial é que se dé un bo servicio. E para dar un bo servicio, tamén consideramos o máis esencial de todo que as traballadoras teñan unhas boas condicións, porque se non hai traballadoras non hai servicio.
E o problema que se está vendo é que cada vez hai menos persoas incluso dispostas a traballar pola penosidade que significa isto. Entón, nós temos claro que o servicio, que é o primeiro que hai que facer, vai unido inequívocamente a vos condicións de salario. Entón, nesa tesitura, efectivamente, dixemos, fomos suficientemente responsables como para decir, bueno, aínda que non é o noso principio, aínda que o movimento lineal se saltou a torera o seu principio tamén, está claro que estamos nunha situación onde o ben se municipaliza, cousa que agora mesmo, neste momento, sabemos que non vai ser, porque o goberno non ten ningún interés, ou se intenta aprobar os plegos que hai, que as melloras que se poden facer. Nese contexto, a Unión Europea dixe, bueno, nós vamos a intentar aportar alguna mellora. O sea, algunhas tiveronse en conta e outras non. Para que decir, é normal, tampouco non pasa nada. O BNG falou que as traballadoras alá no mes de xullo, propuxeron algunhas cuestións. Entón, nós, así, resumidamente, o que propuxemos foi, primeiro, que non fora un contrato que durara 4 anos. 2 anos, que o contrato eran 2 anos, máis un, máis un. Senón, non, un, máis un, máis un. No sentido de que no primeiro ano xa se pode modificar o contrato. É dicir, e ademais, na emenda, poñámoslo claro, un ano e que o goberno se comprometa a estudar, a facer un estudo sobre a viabilidade ou non de municipalizar o servicio. Entón, ao cabo dun ano, se hai que hai problema, se pode, por parte do Concello ten esa capacidade para se eliminar o contrato. E se quere seguir, é o Concello que toma a decisión. E iso, ademais, de que se dá esa opción, dá outra opción que tamén nós puñamos un pouco en tela de sitio, que é que a solvencia económica que se exixen as empresas para poder presentarse era moi alta. Eso indica, eso leva como consecuencia que só aquelas grandísimas empresas se podían presentar. Estamos falando de que só aquelas empresas que tuveran uns ingresos anuais de máis de 1,5 millón de euros. Entón, moitas empresas que non tenían ese tamaño quedarían excluídas. Entón, baixando un ano de, digamos, que durou o contrato, tamén se baixa a valoración, a solvencia económica que se existe. Tamén é unha cousa que nós teníamos en conta e que queríamos que tuvera. E logo, depois, fixamos outras propostas, como, por exemplo, pois, que a parte da roupa do traballo que lles corresponde, pois, que se tiña necesidade para facer algún tipo de obra, como, por exemplo, que dixeron elas mismas, de IP12, que se comunicara, que se lles suministrara, que se quedara máis claro, dentro do que se pode decir, que non só os cuadrantes, senón xornadas completas, é dicir, cuestións que non son menores para as persoas que facamos o traballo, que redundan un pouco en mellorar as condicións. E incluir, pois, esta cláusula de que estaba no pliego inicial, pero depois desapareceu, non estábamos como se presentaron agora, esta cláusula de mellora nas condicións do convenio, pois, digamos, superiores ao convenio, que sobreentende o salario, e, pois, por cada punto porcentual, pois, hasta 3 puntos. Que é unha maneira tamén, que é unha puntuación, que pode axudar as empresas, pois, aquelas que presenten estas melloras, pois que teñan unha puntuación, que é certo que non é moito, pero son 3 puntos. Bueno, pero pode ser moitas veces a diferencia entre levalo e non levalo. Nós presentábamos alguna proposta máis, como efectivamente aumentar o que eran os mínimos destas axudas técnicas e rebaixar o valor, pero tamén a propia traballadora social dixo, ela non nos aconsellaba, evidentemente é unha acción que tomamos nós, pero bueno, decidimos que, vale, se nos aceptaban estas propostas que eu acabo de mencionar, estamos dispostos a aprobar este pliego nestas condicións. Eu creo que queda claro, é dicir, non renunciamos ao que levamos no programa porque iso levamos. E, además, o bloque creo que se algo se caracteriza porque suele cumplir a palabra. Ahora ben, nas situacións actuais, evidentemente, consideramos como mal menor, e por responsabilidade, por garantir o servicio, por garantir o bo servicio e por efectivizar as mellores condicións traballadoras, pois votar a favor desta proposta, destes plegos, con esas modificacións que aportou o BNG. Non é o noso pliego, non é a nosa forma de actuar, nunca será, pero, bueno, temos esa capacidade para non temos ningún problema se vai en mellora do servicio, ainda que a rentabilidade política a levan outros, eso non nos dá en absoluto. Entón, o noso voto vai a ser, esas condicións, digo, a favor da proposta que trae dos pliegos que se presentan aquí por parte do goberno. E non vamos a votar a do PP, que aí podemos estar de acordo con algumas cousas, pero non a nosa. Sí, máis. Sí. A ver, en torno a este asunto hai bastante ruido, entón quería poñer algo de certezas. Certezas, non xuzos de valor. E creo que son quen de, porque, decir, o concelleiro Louzao falaba de diferenzas entre eles, é dicir, Entre vos, sí, efectivamente. Bueno, falaba do ruido, non? Pero eu quixera apartarme do ruido e aportar certezas. Entón, para aportar certezas, o mellor é contar cronolóxicamente como foron sucedendo
os feitos que nos fan chegar hoxe aquí, non? E isto é moi fácil. Nós chegamos ao goberno, pois xa fai un ano e pico, evidentemente que a promesa de municipalización foi unha promesa que eu mismo, que traballei bastante neste asunto, coideime, as traballadoras sábeno, de non vender fume, é dicir, eu cando quedaba unha semana, dúas para as eleccións, eu non lle dixen mañán imos gañar as eleccións e mañán ide ser traballadoras funcionarias, eu eso nunca o dixe. Sin isto é un proceso longo que require dun informe económico de viabilidade, hai que ir empezando pouco a pouco, non? Vale. O certo é que un ano e medio despois, o alcalde, que é a quen lle toca solicitar ese informe económico, nunca o solicitou. Entonces, un pode pensar que o alcalde quere municipalizar ou que non quere municipalizar, pero os feitos son o que son. É dicir, un ano e medio non pediu ese informe económico que poidese dar a posibilidade de municipalizar o servicio. Fora deso, que xa non é unha opción ahora mismo, pois evidentemente neste momento, quero relatar que a concelleira que levou este asunto, Angélica Lamas, pois nós éramos conscientes desde o día en que entramos que este contrato caducaba no mes de xuño. Entón, quero recalcar que isto non se foi a concelleira que leva esta área non deixou isto para xuño. É dicir, foi un tema recurrente que incluso dende finais do ano pasado se sacou a colación en diferentes ocasións. Que pasa? Que a quen lle corresponde levar a iniciativa non é outra persona co alcalde. Entón, isto, digamos que se deixou morrer durante meses. O seguinte capítulo pois aparece máis ou menos no mes de xuño, un día que chego eu ao Concello, e, sorpresa, de repente eu, que era o presidente da Comisión de Asuntos Xerais, que era onde tiña que se debater isto, me din, trasládanme, que, isto imaginados que é un xoves, trasládanme que o venres se vai convocar unha comisión para o luns para aprobar os pregos do SAP. Entón, habería unha comisión luns e os xoves, que era o pleno, aprobaríanse os pregos do SAP. Entón, para que vos fagades unha idea, evidentemente eu non tiña coñecemento deses pregos. As traballadoras, nin a representación sindical, non tiñan coñecemento deses pregos. Pero é que a responsable de servizos sociais tampouco tiña coñecemento deses pregos. É dicir, levábanse uns pregos pasándose incluso por encima da Concelleira de Servizos Sociais, pola porta de atrás. E preguntaredes vos que é o que contiñan eses pregos. Porque o movimento veciñal fixo bandeira do Servizo de Axuda no Fogar, fixo bandeira electoralmente, é así. Entonces, eses pregos que contiñan, que daqui en diante vou empezar a chamar como os pregos do alcalde, porque era unha decisión unilateral do alcalde, eses pregos contiñan un copia e pega dos pregos do PP. É dicir, os pregos que tanto criticou, que tantos anos e tantas horas de debate xeraron neste pleno, pois eran os plenos que quería colar pola porta de atrás este alcalde. Fora xuizos de valor, estes son feitos. Entón, eu, como non era responsable desa área, dixen que non iba a convocar esa comisión, que non iba a participar dela, e trasladei a Concelleira de Servizos Sociais se tiña coñecemento. Ela, evidentemente, non tiña coñecemento destes pregos, e unha vez que se decatou, pois, puxose na mesma situación, non? En plan, que isto era un auténtico cachondeo. Era, de algún xeito, un fraude en forma de promesa electoral. Moi claro, ademais. Entón, a seguinte situación, e vai sonar a todas as traballadoras, a seguinte situación é unha reunión convocada na Casa da Cultura, a cal preside e asiste a concelleira Angélica Lamas, que despois de semanas de traballo, porque o alcalde, para facer todas estas maniobras, mentre estaba sentado aquí no Concello, cobraba. Pero quero poñer en valor as horas que lle dedicou, as horas e horas que lle dedicou Angélica Lamas sin cobrar, é que levou unha proposta ese día á reunión cas traballadoras. A proposta era sinxela, non inventou nada porque está todo inventado. E nesa reunión acordáronse dúas cuestións. Unha, a representación sindical plantexou que había a posibilidade, que ainda non era un feito, vamos a dar por feito de que había a posibilidade, esa posibilidade había porque nós, no seu momento, paramos a aprobación destes pregos, porque senón, pola porta de atrás, se non fixéramos nada, xa estarían aprobados os pregos, os mesmos pregos do Partido Popular.
da anterior legislatura, non? Pero, bueno, como se paralizou esa situación, chegamos a 2 acordos. Foi o que se lle trasladou. Por un lado, como a representación sindical dixo que había unha posibilidade de chegar a un acordo ca empresa que estaba prestando o servizo, co servizo caducado, pois que había unha posibilidade. Entón, Angélica Lamas comprometeuse e recolleu nos pregos que iba a levar a aprobación, recolleu que calquera acordo anterior ou futuro se respetase, non? En canto entrasen en vigor os pregos. Eso recolleu na Conselleira de Servicios Sociais naquele momento. E a outra proposta que había, que é curiosa, porque mira as voltas que dá a vida, que volvemos á situación inicial. Unha proposta que durante meses intentou sacar adiante é que ao final nunca se sacou adiante e acabou marchando antes, xa cansada deste vacile, pois foi fijarnos no modelo que ten o Concello de Gijón. Fijámonos en 2 modelos. Un que ten o Concello de Gijón, que o modelo que tiña o Concello de Gijón era nas cuestións fijas, non nas valorables, sino no baremo fijo, outorgarlle ás traballadoras do SAF 2 pagas, unha en xuño e outra en decembro, de 550 euros brutos. Isto incluiríase xa na memoria económica, é dicir, o pagador final sería a empresa, pero que en ponga a pasta, para que nos entendamos, sería o Concello. Isto que inventou Angélica, isto, repito, era do Concello de Gijón. Entonces, cando lle trasladou isto ao alcalde, cando lle trasladou ás traballadoras a reforzo do alcalde, foi que sí, que non había ningún problema, que o que ela quixera. Esta resposta pide sido durante semanas. Isto estuvo morto aí durante semanas, repito. Entón, ela foi no seu momento, a última proposta que presentou a Angélica, xusto é a que acaba de rescatar. Era unha proposta que era peor, pero como o alcalde non aceptaba a primeira, pois é isto que acaba de rescatar o BNG, que é este punto 2, no que Angélica, que fala de condicións laborais do persoal inscrito ao servizo por mellora das condicións do convenio laboral. É dicir, cada punto porcentual por encima do convenio que ofertase as empresas puntuaríase de máis nos leva. Cal é a diferencia desto que presentou o BNG o que presentou o seu día Angélica e o alcalde dixo que non podía ir adiante? Pois a Angélica no seu día estaba falando dun baremo de 10 a 12 puntos que non garantizaba que as empresas presentasen, porque podían presentar ou non, é dicir, corríamos o risco de que non ofertasen neste punto de aquí, e, por lo tanto, pois, as traballadoras seguiran nas mesmas condicións. Pero, sin embargo, neste caso, despois de marear a Angélica, de marear os concelleiros durante meses, de ter este contrato paralizado e, en consecuencia, paralizadas tamén as melloras do acordo sindical, porque desde estes momentos que estou relatando estábamos no mes de abril, agora estamos no mes de novembro, é dicir, trae estes pregos e fala de prisa, de que entren en vigor novas melloras, pero, sin embargo, matouno desde abril a novembro, é dicir, isto é responsabilidade única e absoluta do señor alcalde. Entonces, eu falaría de 3 modelos de pregos. Por un lado, os de Angélica, que eu respaldo 100%, que recollían pois, a obriga. Neste caso, incluso estaría disposto hasta renunciar a ese modelo e, por exemplo, aceptar este no que se recollen os 10 puntos, porque era a proposta de mal menor que propoñía Angélica. En ningún caso, por unha cuestión de decencia, de dignidade e de cumplir co prometido, porque ademais eu fun a persona que dei a cara durante anos con isto, en ningún caso vou aceptar que se puntúe con 3 puntos, máis que nada porque 3 puntos sobre un baremo de 100 é unha cuestión meramente irrelevante. É dicir, é totalmente irrelevante e probablemente ninguén oferte nese apartado porque non lle compensa. E quería decir xa por último, porque non me vou apartar de descripción de feitos, que ao final é o que importa. Quería decir por último que tampouco estou de acordo con esta emenda que se presenta, porque os 10 puntos que Angélica lle atribuía á mellora das condicións de todas as traballadoras ahora aparecen nun novo apartado, en plan, repartidos, 3 para a mellora das condicións de todas as traballadoras que xa digo non se van a executar e moitos máis puntos para a contratación dun auxiliar a media xornada, que me resulta curioso como na parte obligatoria
a coordinadora se lle require formación, e agora, sin embargo, aquí non se lle require ningún tipo de formación. Non sei se o alcalde pensa en algún perfil concreto, pero desde logo que non estou de acordo en que se lle quiten os puntos que iban en beneficio de todas as traballadoras para atribuir a un novo personal, a unha nova persona, cando, por certo, o alcalde, que hai moitísima hemeroteca, poderíamos estar aquí 3 anos e non os vou estar, cando o alcalde decía na anterior legislatura, no anterior debate sobre os pregos, que servizos sociais que tiñan moi pouco traballo, que tiñan pouca carga de traballo. Entón, resulta curioso que ahora queira engordar pola parte da empresa a parte da coordinación. Entón, xa digo, non vou aceptar esta proposta. A emenda non tería problema en aceptarla, nada máis. Bueno, por partes. O veleno que destila algún concelleiro contra o alcalde non é motivado polo servicio de axuda no fogar. O relato pode con todo, pero non, o veleno que se destila non é por esta cuestión. Respecto á emenda do PP, bueno, a ver, é de todo menos serio. A ver, aquí o que trae o PP é o seguinte, a ver, nós quedamos nunha reunión coas traballadoras un martes, os grupos políticos e as traballadoras. Démonos de plazo desde ese martes hasta o venres para facer achegas. Durante ese plazo, antes, previo á convocatoria da comisión, efectivamente, un grupo que é o BNG que fai achegas. O PP non fai nada. Celébrase a comisión con informe da traballadora social relativo ás achegas do BNG, pois discútese e acórdase uns pregos. Eses pregos votanse favorablemente da comisión, son os pregos que se traen a pleno. O portavoz do PP nin sequera aparece por esa comisión e non achega absolutamente nada, nin por escrito, nin os representantes dese grupo político de maneira verbal, e que achega, senón cando teñan a ata da comisión lerano, por parte do grupo do PP foi cero, é dicir, de un martes a un venres que nos damos para traballar antes da comisión, aporta nada. A comisión aporta nada e desde a celebración da comisión o pasado luns hasta hoxe, ás 7 da tarde, aporta nada. E hoxe, ás 7 da tarde, aparece con este escrito onde chama enmenda que o que fai é un ben de fume, é dicir, é unha poxa. Porque donde pois que a chega do BNG acordamos o de puntuar esa mellora das condicións laborais salariais dos traballadores en 3 puntos, o PP aparece co seu folleto ás 7 da tarde onde vai a máis, entón di aí non, 3 non, imos a 10. É dicir, vale, un mercadillo, perfecto. Bueno, o problema dese mercadillo é que eses puntos sacos de algún lado. E de onde os saca? Pois sacos precisamente de cuestións que están informadas pola traballadora social que son relevantes para a prestación do servicio, porque sacos das melloras específicas e complementarias, sacos, sí, 2 puntos, que é un 2% da puntuación total. Bueno, pois saca un 2% da puntuación total desas cuestións que o informe da traballadora social di que os criterios de prescripción, prestacións técnicas e complementarias son prestacións de gran importancia para as persoas usuarias, presentando unha alta demanda, de maneira que a súa reducción na puntuación conlevaría dar menos importancia a cuestións esenciais do servicio. É dicir, que o que está é empeorando a calidad do servicio. E por outro lado, o que se liquida tamén a proposta do PP é valorar que a empresa designe unha auxiliar de coordinación, que é unha cuestión puramente técnica proposta pola traballadora social. Donde?
Onde está esa proposta da traballadora social? Nos pregos técnicos... Non a por- vexo. Lemos, si está No, pídelle, agradecelle que non me interrumpa. Agradecelle que non me interrumpa. Os pregos, as cuestións técnicas son propostas exclusivamente da traballadora social, que é quen coñece pois a demanda, as necesidades do servicio e aqueles aspectos que interesa mellorar. Ao mesmo tempo, a auxiliar de coordinación non cabe dúda que redunda na mellora da organización do servicio. De feito, unha dos parámetros que máis afecta a calidade do traballo por parte das traballadoras, e falo a mala calidade do traballo, é a falla de coordinación e organización. Co cal, é unha cuestión que si teñen trasladado ás traballadoras da necesidade de unha auxiliar de coordinación. Co cal, suprimir esas cuestións, se digo, fundamentalmente redundan na peor calidade do servicio e na organización do traballo, pois, lóxicamente, son inadmisibles para o goberno. E isto, non é unha opinión do alcalde, está refrendado, así literal, que é o que lle lin no informe da traballadora social. Co cal, eu non podo admitir someter a votación unha emenda deste calado que vai contraria ao informe da traballadora social respecto a condicións e cuestións esenciais na prestación do servicio. E, a ver, entendo que no seu ánimo de moito populismo e pouco traballo, porque o traballo teno demostrado, non presentou absolutamente nada, e o populismo teno todo, pois vale, entrou nesta dinámica de poxa, que donde un grupo propón 3 puntos, pois usted propón 10. É a dinámica do populismo de vender fume. Entón, pois, xa digo, non podemos someter a votación esta emenda, porque non é que non estea refrendada por unha cuestión técnica, senón que o informe técnico vai no sentido contrario. Sí? Vamos a ver. En que apartado do pliego de requisicións técnicas dice que se propón un auxiliar de coordinación? Dime en que apartado a traballadora social sugiere ou propón eso. Si eres capaz de decirmo, acepto. Moi sencillo. Digo o apartado, literal. Moi sencillo. Esas valoracións son... No, de prescripcións técnicas. As prescripcións técnicas... Donde dice o da auxiliar de coordinación? A ver... Negro sobre blanco. Negro sobre blanco. O prego de prescripcións técnicas e o prego de cláusulas administrativas é que nesas cuestións de ponderación non te vayas polas ramas, dos criterios de valoración son elaborados pola traballadora social. Dime onde dice esa traballadora social, para que o entendamos todos, caramba. Estánme acusando de populismo, estou dicindo que en ninguna parte pon eso. Estás atribuindo a traballadora social un informe que ela non emitiu. Se non emitiu, pois será porque non o considera necesario. Gracias. Non, estaba eu no uso da palabra. Non estaba vostede porque me interrompeu a min e eu non lle dei a palabra. Non, teches má palabra. Pois non a ten, non ten a palabra. Retírasma. Sí, vale, mire, sencillo. Esas cuestións dos plegos son elaborados pola técnica. E a ese respecto concreto emiteu o informe consecuencia das achegas, neste caso do BNG. Polo tanto, hai máis palabras, non imos someter a votación unha emenda. Pois xa anticipo que vamos a votar en contra do pliego. Vale, non imos someter a votación. E recorreremos o acuerdo, por supuesto, a ver por que non se somete a votación unha enmienda presentada en tempo e forma como Dios manda, porque o alcalde considera que é populista. Nós somos un grupo popular, pero a ver, podes saltar as normas a cagas dentro dun órgano. Non imos someter a votación. Perfecto, votaremos en contra. Non imos someter a votación unha emenda
que vai contraria, pois, da forma... Os intereses do alcalde. Nos intereses do alcalde, Hombre, que vai contraria ao informe técnico. no, porque non está no informe técnico. Acabou. Esa é mentira. Non, e así de claro. non está en uso da palabra. Bien, perfecto. A ver, moi brevemente, que quede claro, se que quedou cando falei antes, nós vamos a votar a favor deste pliego, porque acolleu algunhas das nosas propostas que eran de mínimos. Que quede claro que dentro deses está que o contrato dure obligatoriamente só un ano para dentro dun ano volver a valoralo e facer un estudo, como ben dixo o concelleiro, que eu tamén xa lhe propuxen cando empezamos a falar deste asunto, que o alcalde nin siquiera se digara a facer un estudio sobre a viabilidade, pero para iso que facemos con eso, que quede claro que nós votamos a favor deste pliego porque queremos que se efectivicen as melloras que aprobaron as traballadoras e a empresa actual, e tamén que quede claro que dende logo o BNG o que ainda votando a favor desto, o que non está en absoluto de acordo é co proceder do alcalde de non poder votar unha emenda máis alá de que a emenda sexa que nos guste máis ou nos guste menos. A democracia implica precisamente aceptar o que non nos gusta, porque aceptar o que nos gusta non fai falta ser demócratas. Entón, que quede claro en negro sobre blanco. Vou votar a favor dos plegos porque evidentemente dixen eso e manteño a miña palabra, pero que non estou disposto a que se me meta a min no barro, que tratan de actualidade por desgracia, que se me enlama a min tamén nestas liotas de que non podemos votar esa emenda porque a min xa se me fixo tamén que o BNG xa se fixo o mesmo. Entón, independientemente de que eu estea máis a favor ou incluso podría decir que estes plegos son un desastre, eso é outra cuestión. Para eso, pois é a democracia. Claro, entón, aclarar. Perfecto, aclarado, non é cuestión de gustos, é cuestión de informe. De todas formas, como son cuestións que nas cales as traballadoras teñen pleno coñecemento que pois imos facer un receso e imos valorar a opinión das traballadoras sobre estas enmendas, sobre a enmenda. Por tanto, facemos un receso de 10 minutos. Baixamos os portavoces dos grupos.
Sí, estaba así. Mira, o que facemos é incrementamos o B3 ímonos a 2 puntos. A costa de cargarnos isto, cargamos este 5 puntos da auxiliar de coordinación. E vámonos a 8 a razón de 2 puntos por cada punto porcentual superior ao convenio. Sacamos estes 5, aquí tiñamos 3, sacamos a auxiliar de coordinación, está en 5. Retomamos? Vale, entón, de conformidade ca representación das traballadoras, modifícase o apartado de valoración 2.3 medios persoais e materiais, suprimindo a valoración de 5 puntos dedicado ao personal adscrito ao servicio, de maneira que ese apartado queda cun valor de 2 puntos. E modifícase o criterio B2, condicións laborais do personal adscrito ao servicio, que pasa a valer 8 puntos, a razón de 2 puntos por cada punto porcentual superior ao salario de convenio ou de acordo. Aclarado, non? Sí, ben. Pasamos a votar. Votos a favor? Apróbase por unanimidade. Estamos no 8. Toma de razón dos decretos da alcaldía ditados entre o 8 de outubro e o 10 de novembro de 2024. O deixo depois para preguntas, que hai un decreto aí onde se fala da devolución de 5.500 euros dunha subvención de 8.500 euros para a contratación de axudas de emprego por non justificar esas axudas. Cal é a razón pola cal se devolven esos, non se executou eso? Sí, porque a traballadora que realizaba esas funcións, que era de él, estaba de baixa. Entonces a Xunta, cando a persona está de baixa, non paga a subvención no tempo durante que esa persona este de baixa. Xa vira outro isto xa houve outro anterior do outro ano, a este non sei se virán máis, porque curiosamente estamos recibindo do ano 19, 20, 21, 18 a prol, a deles pensións de todos os expedientes, pedíndonos documentación que lles falta, algunha bastante complicada de atopar, pero bueno, estáse justificando e o
O motivo neste caso é ese. Cando se está de IP, a Xunta non subvenciona o tempo de IP. Punto 9.1, moción do Grupo Municipal do PP relativo ao peche ou contra o peche do cuartel da Garda Civil de Touro. Ben, vamos a ver, hai unha disposición do Ministerio do Interior donde propón a supresión dos cuarteles de Somozas, Cariño e Touro, a parte da Toura do Caramiñal, e ten previsto o peche deses cuarteles agora. Entón, nos proponemos esta moción para pedir ao Goberno Central pois, que se manteña o cuartel da Guardia Civil de Touro, basicamente porque estamos nun ayuntamiento rural con población moi dispersa, que non é difícil que cheguen patrullas de outros cuarteles ou outro tema. Aparte, o Concello tampouco ten policía local, por lo tanto, tampouco se pode complementar a seguridade con ese tema, con policía local. E entón, en base a eso, basicamente, tendo en conta tamén, mencionamos tamén na moción, a posibilidade de apertura da mina, que supondría pues, un volumen de movimiento de personal, de mercancías, de vehículos, que faría máis que necesario pues, a permanencia do cuartel da Guardia Civil de Touro. Entón, en base a esos antecedentes, pedimos solicitar ao Ministerio do Interior, ao Goberno Central, reforzar e reconocer a labor que realiza a Guardia Civil, comprometéndose a manter a súa presencia no Concello de Touro, proporcionando además os recursos tanto de personal como materiais que sean necesarios para manter aberto o cuartel, establecer unha colaboración efectiva co Concello para asegurar a adecuada protección da seguridade ciudadana, garantir a atención presencial no cuartel para as necesidades dos vecinos durante un mínimo de horas, reforzar de maneira urxente os postos de Guardia Civil en todas aquelas áreas que carecen de policía local, e desenvolver un plan de incentivos profesionales e económicos para que os agentes da Garda Civil pues, queiran vir aos puestos rurales. E ese é basicamente o sentido da nosa moción. Alguna palabra? Bueno, no bloco vai votar a favor. Ainda que, bueno, nas posicións normativas há algunhas cousas. Incluso eso de que aumentou a siniestralidade ou a sinistralidade Eso é o Instituto de Estadística. os delitos, eu non sei, pero bueno, un deles son de cibercriminalidade e aí, sí. Sí, Vale. Pero, ou como que se está a tramitar a apertura da mina, que non sei, de momento de tramitar... Non, digo que se está tramitando. Non, tramitar de momento non. De momento fala, se tramitar non hai cero trámites encima da mesa. Bueno, pero bueno, decir, nós estamos de acordo en que é positivo que siga funcionando o cuartel, por eso estamos de acordo, se é certo esta decisión do goberno, que tampouco é certa ou non, pero bueno, ese aspecto pues, lo tenemos a favor porque no fondo queremos que siga o cuartel, evidentemente. Mais? Estamos a favor. Votamos. Votos a favor. Aprobase por unanimidade. Punto 9.2, moción do Grupo do BNG relativa á situación do idioma propio de Galiza e a adopción de medidas para a súa normalización. Sí, vamos a ver. Non deixa de ser triste que teñamos que traer a todo unha moción para a defensa do idioma galego, non? Pero é real e non é un brindis ao sol. Os datos do Instituto Galego de Estadística sobre o uso do galego sacaron que sacan cada 4 anos, pois deixanos aclarar cal é a situación, está realmente na última. E é increíble que, como decía Castelao, o patrimonio máis grande que ten este país, que é o idioma que foi capaz de crear, o idioma que me falaron os avós, as miñas avós, os meus pais, que lle falan as miñas fillas, pois hoxe este nunha situación que prácticamente, como se non se toma medidas, vai desaparecer. E os nenos e as nenas de Touro van a ser unha rara avis, porque sorte aquí ainda se mantén, basicamente, o que falan en galego, pero solamente o 7% das nenas e dos nenos actualmente falan galego. O sea, un idioma que se non se fala desaparece, iso é evidente. Eu non sei o que pensaríamos aquí se desaparecera o patrimonio que temos. Se non fala da Catedral de Santiago, que fala de calquer patrimonio. Pois o idioma se non se fala desaparece. Entón, é increíble que cheguemos a esta situación de considerar o galego como un idioma desprestixiado, como un imposto. Eu podo decir que
que na miña profesión teño exactamente 0 recursos en galego. 0. Non estou mentindo. 0. E non foi sempre así. Porque eu tuve libros de texto de todas as editoriais en galego. Ahora non. 0. Se eu quero dar aos meus alunos e as minhas alunas algo en galego, teño que facelo eu. E esa é a situación e a realidade que temos con este idioma, que é o idioma propio de Galicia, o que se estudo de economía. Unha parte foi precisamente da imposición do PP que, con el mismo que automandou a si mesmo, están dictando un decreto donde, foi un xente xa sabe, pero se non sabe está ben, que os rapaces non ensino obligatorio, ni tecnoloxía, ni matemática, ni física, poden estudiar en galego. Claro. Entón, eu creo que temos que garantir que calquera persona pode facer a vida normal en galego. Non queremos enseñar nada, só queremos poñer galego como o resto de idioma, non máis. E, claro, e ese sector de agora non hai ningún problema, sí, porque non hai máis que se decir, calquera de nós. De feito, a nosa proposta, unha das cuestións que di é, a primeira é reafirmar a nosa lingua galega, volver a aquel consenso tamén estaba da normalización lingüística, pero estaba por os grupos. Entón, reafirmar o noso patrimonio que significa que se pode usar en calquera situación, que o Concello revise tamén a súa actuación en materia lingüística, e dirá, bueno, que o Concello emite todo o galego, bueno, isto é relativo. Aquí, por exemplo, non se pide unha solución de liquidez de cuidados tamén para unha persoa, para, digamos, para poder crear unha persona, crear un sitio de normalización, que non só iba a valer para en galego, non, que iba a valer para facer moitas actividades de todo tipo, cultural, dinamización, etc. Que non se fixo. Ou cousas tan simples como xa sei que moitos xos non aprenderán, colles calquer, por exemplo, o contrato do Sabadell, este que firmou, este magnífico contrato que firmou, está en castellano. Hai algún problema? Que estea en castellano? Ningún, 0. Eu teño 0 problemas. Pero en galego non pode estar, é porque non. Se eu vou a un banco, se eu vou a un notario, se eu vou a unha tenda, porque non podo ir, mira, eu se quero facer algo en galego teño que pedilo, e non me dan. A mí xa me pasou. Que non o tenemos en galego. Eu non te pido máis que continue, cada un fala que queira, cada un que queira. Entón, esa é unha situación realmente triste. Entón, pedimos eso, e ademais, pois tamén incluso adherimos á plataforma Queremos Galego, que é unha plataforma ampla, simplemente de dignificación do noso idioma, de prestixiarlo, de facer un galego, que é o idioma que temos, é o que nos permite comunicarnos, e é o que nos permite estar no mundo, ser galegos, que non ser millores nem peores, para ter a nosa cultura. A xente que, moita xente que non é galega, cando é Galicia, nos escoita falar galego, di, ao final damos envidia, di, joder, tedes outro idioma, somos os únicos bilingües, os que falamos galegos somos os únicos bilingües. Os únicos, os que falan castelano non son bilingües. Non sabe por qué? Porque non necesitan. Os que falamos galego, a mí me pode falar en galego, nunca tuve ningún problema en expresar en castelano. Non é por falar máis isto cos demais. Todos os galegos que marcharon para que emigraron non tiñan nin estudios, chegaron ao sitio sin tuver ningún problema. Entón, eso é o que pedimos. E é o que tenemos aquí. Non é máis como unha mostra, digamos, de prestixiar o noso idioma e de que sexa que calquera persona pode facer a vida en galego igual que hoxe a pode facer en castelano. E acabo. O propio conselleiro dixo que os nenos galegos estaban por encima da media da súa competencia no idioma, sí, non no galego, no idioma inglés. Dixo onde, escoitillos ao conselleiro. Claro, un dice, como é posible? O sea, estás contento, estás dicindo, para en vez de hacer igual, dixo, nós, que nuestros niños só lle facturan castelano, os nosos niños están por encima da media en competencia no inglés. Está moi ben. E o galego? Eso non importa. Entón, esa é a proposta que tenemos aquí. Sobre que eu creo que é unha mostra máis de un pouco do que somos en tempo, que nos fai moita falta, sin poñer en menoscabo a todos os demais, ao contrario, o coñecemento é máis amplo mellor, para que nos vamos limitar. Nada máis. Unha intervención? A ver, gustaría decir que íbamos a apoyar esta moción, pero vamos a ver, e plantea San na exposición de motivos como único culpable dos problemas do galego o PP, o goberno do PP na Xunta, e algo que non podemos aceptar, porque además ele sabe que non é a principal causa dos problemas do galego. Hai outros moitos problemas que influyen co galego, faremos de redes sociales, faremos de un montón de cousas que están influindo en que cada vez o galego se estudia. Entón, e xa digo, creo que son tan defensor do galego como pode ser calquera outra persona. Nacemos e mamamos en galego por suertos que nacemos no rural, e entonces gustaríanos a nós poder apoiar esta moción, pero lógicamente se se nos dice que para ver dos malos de galego, que o PP, o goberno da Xunta, cando ademais toda a normativa que hai en galego por as circunstancias políticas salino de gobernos do PP,
toda, desde o principio das leyes de normalización, de todo, e porque estaba o PP gobernando, pero temos a legislación que temos o estatuto que temos, e temos todo eso, e gracias ás maiorías do gobierno do PP. E tampouco eu recordo que no cuatrienio do bipartito se fixeran grandísimas cousas en defensa do galego, ou se demolera parte da legislación anterior. Entonces, resulta, non sei, ponnos imposible apoiar esta moción. Gustaríanos apoiar o galego, pero non se nos pode culpar ao PP ou ao goberno da Xunta dos problemas que temos. E basicamente eso. En canto demais, a calquer proposta que sea a favor do galego, estamos totalmente de acordo con ela. Por favor, non podemos saltar eso. E ainda no tema de que nos posición de motivos non figurara como principal culpable dos máis do PP, tampouco nos parece lógico o da incorporación do Concello á plataforma que queremos. Estaría de acordo cos outros 4 puntos, pero non me parece. Vamos a ver, Non, sí. Non sei se... A ver, aclarar dúas ou tres cousas. Respecto a este último, se vostedes están dispostos a votar a favor, retiramos ese punto de adherirnos á plataforma que queremos galego, non temos ningún problema. Punto 3, xa está, non hai problema. Pero despois respecto de quen é a culpa, non? Vamos a ver. Efectivamente, o PP claro que fixo algunhas medidas a favor do galego, a lei de normalización lingüística, que o propio PP logo despois votou por baixo. Ou o decreto da vergoña, que se chama o decreto do plurilingüismo no ensino, que foi o propio PP que non creou, emendándose, como dicía, ao que viñera facendo este, decir, un PP fixo unha cousa e o outro PP, que é o mesmo PP, fixo unha cousa contraria ao que fixera o anterior. Iso é unha realidade que non podemos negar. Logo, respecto a que hai outros factores, sabémoslo, é certo, non somos, sí, sabémoslo, pero tamén sabemos que, por exemplo, o Xabarín desapareceu da galega, que era un programa que vían uns nenos que vían algo en galego. E o PP non fai... Eu, por exemplo, mira, cousas concretas, do meu, porque é do que podo entender un pouco. Eu se vou a internet a mirar cuestións, recursos didácticos, teño páxinas de xente, teño as en castelán, teño as en euskera, teño as en catalán e teño as en valenciano. Eu non as teño en galego. Por qué? Porque están os outros idiomas? Porque ese señor ou esa señora tenlle fobia ao galego? Non, porque a Xunta non fai absolutamente nada para precisamente axudar, ou seguramente están hasta subvencionadas ou traducidas por eles. Iso é unha realidade, non podemos negala. Entón, e despois é outra cousa, eu quero que votes a favor, pero a realidade non podemos negar. Ese discurso de impoñer o galego, eu nunca escoitei que se impoñía o castelán, nunca escoitei dunha lingua que se impoñía. Só se fala do galego. Todas as linguas se impoñen, que é imposible, porque que foi lingua falas ti, que fala aquí? Aquí che falaron na casa, claro, e aí costa. Home, claro, pero non é unha imposición, é que é o natural. Non é que un francés impoñen un francés. A quen se lle ocurriría pensar e dicir que os franceses impoñen un francés? Pois do galego facémoslo, dicímoslo, e é un discurso que utilizou o PP durante moito tempo, incluído o propio presidente que temos agora, o señor Roda, que estuvo esta nunha manifestación de Galicia bilingüe contra a imposición del gallego, non estou inventando. Entón eu non quero ser duro con vostedes, pero é a realidade. Non son dun eu, é a realidade e son os feitos. E tedes unha, PP ten unha cuarta parte importante desto, que é certo que tamén hai unha parte do PP que efectivamente que tamén ten, digamos, eu tamén o recoñezo, que ten unha certa carencia por idioma, pero non. Entón, se vostedes queren votar a favor, eu non teño problema de retirar o punto 3 de adherirnos, e xa eliminamos. Se non va a votar a favor, evidentemente, ten unha moción. As posibilidades de motivos que están lógicamente non podemos. Vamos a facer un exercicio de tal, vamos a abstener. Vale, mantén así. Votamos. Votos a favor. 6 votos a favor, votos en contra. Abstencións. 5 abstencións, queda aprobada a moción. Punto 9.3 é unha moción de urxencia presentada polo PP. Directamente votamos a urxencia. Votos a favor da urxencia. Apróbase por unanimidade. Pases a expoñer a moción. Vamos a ver. No pasado pleno quedou sobre a mesa este asunto a petición do BNA para a emisión do informe de Secretaría sobre a viabilidade legal deste tema que propoñíamos na moción esta. E entendíamos que o asunto que queda sobre a mesa debería vir ao orden do día do pleno seguinte. Aí o alcalde podería dar conta do informe de Secretaría, que xa conocemos todos, que nos remitiron,
E en base a eso, por os grupos políticos decidiríamos si apoyábamos, non apoyábamos ese tema. O motivo de presentar esa moción por de ausencia é porque o alcalde non trouxo a pleno eso que en boa lógica debería haber traído. En canto ao tema a fondo da cuestión, en canto ao tema do informe, eu, sinceramente, non me gusta. Levamos, además, en algúns asuntos xa nos que estamos sempre poñendo un telo de xuicio a algúns dos informes de Secretaría. Eu, sinceramente, vou ser sincero e vou tratar de ser suave o máis posible. Este informe non me parece serio. O informe de Secretaría non me parece serio e vou a decir por qué. Primeiro, porque non se atén en ningún momento a cuestión que se planteaba na moción. Na moción decíase, solicitábamos que o Concello pague os honorarios, a totalidade dos honorarios abogados e tal, nos casos en que resulte condenado a costas. Entón, a que ven discutir de quen é como se elaboran, como se calculan as costas, quen ten a competencia para tal? Xa partimos do suposto que hai unha sentencia no Concello está condenado a costas. Se está condenado a costas non ten sentido ningún plantearse cousas como esa de que si lle corresponde ao xuiz de turno determinar, home, por suposto que lle corresponde ao xuiz que xa foi que os determinou, senón non habría caso. Non plantearíamos o problema se non houbera unha condena a costas xa. Nos o debe que nos casos en que haxa unha condena a costas, o Concello, o sea, que xa foi condenado tamén na sentencia, oye, pois que asuma a diferencia das costas a totalidade dos honorarios, porque aquí tamén saca o secretario do outro lado que supondría unha duplicidade, como se pretendéramos que se cobrasen duas veces as costas. Pero que sentido ten? O que pretendemos é que a xente que lle dou a razón o tribunal non lle coste cuartos ese pleito. Entón, que o Concello, aparte de que ten que asumir as costas porque xa foi condenado, pois, oye, que abona a diferencia dos honorarios, a diferencia das costas, a totalidade dos honorarios. Entón, depois tamén o secretario divaga aquí sobre temas do empregado municipal ou dos empregados públicos, estamos de acordo, pero non nin discutíamos eso, nin o planteamos siquiera como unha analogía. O sea, nós temos clarísimo que dice a lei sobre empregados e cargos públicos, non só empregados, no exercicio dos empregados. Eso non nos planteaba ningún. E xa depois a conclusión do informe, quedome co primeiro párrafo da conclusión, di: non procede que o Concello abone gastos de defensa e procesuais a aqueles veciños que promovan litixios contra a entidade local, aínda que esta última non sexa condenada ao aboamento de costas. Pero que ten que ver isto con que nos preguntamos? Nos planteámoslo para un casos exclusivos no que o Concello sea condenado a costas. E, por outro lado, tamén non o considero fortuito a omisión de concelleiros e veciños. Básicamente, os que podemos plantear, discutir a legalidade somos os concelleiros e veciños, por desgracia teñen bastantes cosas que facer. Nos estendemos o tema de tal, pero está claro que non estamos pensando nos concelleiros. Cando non estamos de acordo cas decisións que se adoptan polo goberno municipal, pois que teñamos a opción de poder discutir a súa legalidade e que non nos supoñes un coste tremendo, vamos, que seamos aquí mártires para levar a cabo. Entón, como considero que o informe de Secretaría non desvirtúa para nada a nosa pretensión, considero que non desvirtúa para nada, por iso traemos hoxe outra vez a pleno esta moción para que o Concello, nos casos en que sea condenado ao pago das costas, asuma a diferencia das costas a totalidade dos honorarios. Creo que está clara esa interpretación e, bueno, solicito a corporación o voto a favor desta proposta. Falaba o secretario tamén no apartado de que non existía algo así como consignación presupuestaria ou aplicación presupuestaria. Eso é moi sencillo, no presupuesto que se elabore habilitas unha aplicación presupuestaria para esos casos e non habría problema ningún. Entón, solicitamos o voto porque nos parece así de lógico. Alguna intervención? Non, a ver, eu, outra cuestión, eu xa non sou voto estas cousas, sempre xa vinde unha certa, non sei, non me acaba de quedar clara a min o meu esquema mental, non? Reconozco, non sei. E eu, en todo caso, podendo estar de acordo, en parte, diría que está ben que pague a totalidade dos honorarios, porque evidentemente, e está ben que sempre cando sexan
e recursos contra a legalidade vixente, contra os intereses das vecinas, témolo claro, pero as autoridades honorarias, claro, se non se pon se non se acota un pouco, eu creo que estaría algo así como dentro dos precios do mercado. Non tamén pode ser que, claro, que se sea, que veñan uns abogados que cobren unhas minutas moi elevadas, entón eu esa parte que me dá un pouco de recado. Non sei que opina o secretario mellor, se nos pode sacar o mellor desta... Eu, se non, como aster, non é que este... Porque se non se queda claro eso, é como de deixar que, bueno, collo o mellor abogado que haxa, que non vai cobrar a risco, evidentemente, se ter dinero para a luz, pero se non paga no concello. Uns precios, o mellor que están moi por encima do que son os precios normais do mercado. Eso é, a mí, o que me causa un pouco de, digamos, de inquietude, e, por lo tanto, eu vou máis ter nesta proposta. Máis intervencións? Non sei, Sí, vale. A ver, aquí partese dun precepto de que as tasacións en costas que non son xustas. Partese dese precepto. non dice a lei que son un tercio. Non é que non sean justas, dice a lei que son un tercio dos costos. Entón, Dice o lei. Entón, as costas non as... E logo faise un remixido ca moción ca moción refeita presentada a este pleno coa anterior, porque agora fala de o pago cando hai condena en costas. Xa falaba na anterior. Clarísimo, Falaba incluso de cando non había condena. No, en ningún caso. Pero bueno, en todo caso, a tasación de costas, pues, tal como se vai constar no informe, pues non lle corresponde ás partes. Corresponde pois, ao xulgado correspondente. E logo hai outra apreciación no informe. Vostede fai referencia ao informe dunha maneira sesgada e parcial, co cal as lecturas parciales normalmente distan moito do que é o asunto, pero claramente dice que esa cuestión non ten cabida, o pago de ese suplemento maior das costas, que non ten cabida desde o punto de vista orzamentario do Concello, co cal máis claro auga. Polo tanto, nós posimos votar a favor porque claramente é unha cuestión que non se vai poder efectivizar, porque se é contrario ao orzamento municipal, non se vai poder efectivizar. O pleno pode aprobar o que queira, incluído o presuposto, e logo a ver como se... Sí, incluído o presuposto, pero non creo eu que o pleno aprobe unha partida, non sei en que aplicación correspondería, o de esa compensación a marxe das custas. Por lo tanto, pois, o noso voto é contra. A ver, por redundar, no tema das costas, a lei prevé que son en que casos arriesgamos, neste caso os concelleros, xa non digamos os vecinos, a ir a un contencioso contra o ayuntamiento? Vamos a empezar polo principio, pola filosofía da lei de costas, da establecimiento das costas. As costas foron establecidas precisamente como elemento disuasorio, para evitar que a administración se viera sometida a un montón de reclamacións, de pleitos e tal. Entón, a finalidade primeira das costas era un elemento disuasorio. Non era para nada a compensación dos gastos do tema. De feito que non é a compensación, bueno, salvo nos casos de apelacións, que aí xa cambia o tema, pero que non é a compensación porque fija nun tercio dos gastos calculados. E, por suposto, que as costas fijas o xuiz. O xuiz, cando condena a costa, lógicamente, xa ten a liquidación feita. Entón, a ver, antes aquí xa que os honorarios poden ser ben mesurados, pero a tasación de costas faise sobre esos honorarios. Os que presenten abogados a procuradores, a parte de peritos que intervenen no pleito, etc. Eu creo que non debería de ser nada difícil para o Concello, para a Corporación,
reconocer isto, aprobar isto, porque sería ser o primeiro en respetar a legalidade, porque hoxe somos goberno, alcalde, mañá somos oposición. E unha maneira de que os concelleiros podamos ejercer o noso papel é que se sepa a administración, sepa o goberno, que hai un control sobre a legalidade. Porque se non o control non é efectivo, porque se a mí me costa X miles de euros repoñer a legalidade, pois pasarei da legalidade. O sea, porque realmente, se por encima defender a legalidade ou creer que defendemos, non creer, porque cando hai unha sentencia condenatoria xa temos razón. O sea, que estamos falando nos casos en que o Concello xa foi condenado. Por que? Porque non cumpleu a legalidade. Non estamos falando de outras hipótesis. Estamos falando dos casos que o Concello resulta nun contencioso, foi condenado a tema, perdeu o pleito, e aparte, incluso hai casos, cando non hai tal, o xuez pode determinar que non existan costas. Pero falamos nos casos en que existan costas. Solo neses casos, que son tasados. Digo eu, que problema hai en reconocer? Ese caso xa ten razón o concelleiro ou o veciño que lle dou o xuez de tema. Entón, que problema hai en reconocer que se incumpleu a normativa, que se incumpleu a legalidade nese tema e abonar eses gastos? Porque ao final repercute en beneficio de todos. O control da legalidade ao final repercute en favor do goberno e en favor da oposición. Por o que decimos, porque hoxe somos goberno, mañá somos oposición, e todos temos dereito a que se respeta a normativa. E o feito de esos feitos consumados, o feito de oye, que isto non se van a atrever a un contencioso porque lles costa cuarto, lógicamente claro que funciona, pero claro que funciona, pero eso non lle dá maior credibilidade nin maior autoridade ás decisións que toma o goberno municipal. Entón eu creo que é tan elemental, e canto ao tema da aplicación presupuestaria, que teña cabido no presupuesto, vamos a ver, cabe no presupuesto, caben cousas no presupuesto que, Dios mío, non vai a caber eso. Xa me gustaría saber a min en donde dice as leyes que non se pode abonar esos gastos. Pero, bueno, é a nosa proposta, non vamos a enrollarnos máis con este tema. Bueno, pero mire, por aclarar, é que vostede parte duns preceptos equivocados. Seguramente. Eu non sei, a mellor vostede ten coñecemento do control que había sobre o goberno anterior, seguramente, porque estaba aí, seguramente saiba do control que había sobre aquel goberno, pero eu sei o control que hai sobre este goberno. E sobre este goberno, como sobre calquer goberno, nunha administración que funciona como ten que funcionar baixo os aspectos da legalidade, como funciona esta, hai un control por parte dos servicios técnicos e dos servicios xurídicos. Co cal, o control sobre o goberno e o control da legalidade non a exerce nunca en ningún caso, como vostede escribe aquí, nin os veciños, nin os concelleiros. Vostede facilitar a participación dos veciños e concelleiros no control da legalidade. O control da legalidade sobre o goberno non a exercen nin os veciños nin os concelleiros, exercen os medios. Hombre, se é así, podemos ir ao tribunal a justicia. Si pode non interrumpir é que yo agradezo. Por favor, se non queres que interrumpa, fala con propiedade. Gracias. Si pode non interrumpir é que yo agradezo. E esas faltadas, pois, ao mellor tamén as podía aforrar, pero alá vostede. Mire, fala tamén naquela moción, é dicir, que ten unha exposición de motivos que é difamatoria, no sentido en que fala de resolucións arbitrarias. A ver, mire, é que ten moi fácil, vostede non se pode escudar neso que non pode encender o altavoz dicindo é que claro, como non temos cartos non podemos ir ao xulgado. Como non? Existe a xustiza gratuita, pero é máis, é que vostede, que a exposición de motivos que fai difamatoria, falando de decisións arbitrarias, é que vostede, se é así ou calquera, non ten que ir ao contencioso. Esas cousas son gratis, elévanse ao penal. Son gratis, elévanse ao penal. Directamente ou ali, onde era a fábrica de tabacos, ali onde estaba a fiscalía, que é gratis. E iso é así. Por lo tanto, non se pode escular na palabrería. No. É dicir, son plenamente consciente de que hai resolucións deste goberno que a vostede, pois claro, non son do seu agrado, pero que non sean do seu agrado, que estean moi longe do seu agrado, perfecto.
pero da mesma maneira que non son, que están moi lonxe do seu agrado, están moi lonxe da ilegalidade. E é así. Vostedes non teñen motivación económica para non acudir á xustiza. Non, porque é gratis. Repítolle. Pero hai a xustiza gratuita tamén. Non creo que nos entremos nos casos de ter dereito. Perdone, que vostede cando fala así, esbardallando do tema da arbitrariedade nas decisións, iso é penal. Iso é penal. Si, hai unha prerrogativa administrativa, é penal. Entón, iso é todo grave. Que pasa ca jurisdicción contenciosa? Non existe para o alcalde, non existe a jurisdicción contenciosa. Si pode non interrumpir, gracias. Primeira chamada a orde por... Someto a votación o tema así. Primeira chamada a orde por... Primeira chamada a orde... Polo tanto, quero que entenda que non encendo o altavoz de que lle sirva de excusa as dificultades económicas para non acudir ao xulgado. O que lle falta é razón. Por tanto, sometemos a votación, votos a favor, 5 votos a favor, votos en contra, 4 votos en contra, abstencións, 2 abstencións, por tanto queda aprobada a moción. Máis mocións de urxencia. Vamos a parte. Punto 10, rogos e preguntas. Ten a palabra o Benigá. Benigá ou PP? Perdón, PP. Ahora, primeira pregunta. Quen fai a limpeza das ruas de Fontedíaz os días de feira? Segunda, si fai no personal do Concello ou tense contratado ou encargado unha empresa. Terceira, no caso de tratarse dunha empresa, que empresa é e que tipo de contrato ten. Cuarta pregunta. Os pasados días 9, 10 e 11 que eu teña constancia de outubro, a página web do Concello estuvo deshabilitada. Cal foi a causa? Quinta pregunta. Por resolucións da Alcaldía números 309 e 348 apróbanse varias facturas da empresa EBSL por distintos servicios. Pregunto, xa se solucionaron aqueles problemas dos que nos dou conto o alcalde aquí cando se falou do esquema nacional de seguridade informática, de a negativa da empresa a colaborar, a entregar as claves, as contraseñas? Xa está solucionado ese tema? Porque vexo agora se apróbanse servicios de mantenimiento da página web, mantenimiento da app, alojamiento do dominios, etc. Un montón de tal, como se fora a empresa que ten concesionaria do servicio de informática de Argentina. Bien, no pasado mes volveu a inundarse aquí as ruas de Fontedíaz, e no pleno de outubro, o concelleiro aquí do BNG xa me fixe unha pregunta preguntando que pasaba con esa inundación, que además suele ser habitual e repetitiva todos os invernos, e por parte da alcaldía contestóuselle que xa habían planteado unha denuncia en Aguas de Galicia. Nós temos comprobado que a maioría deses problemas das inundacións de aí débense ao atasco da reixa que está no inicio da canalización. Témoslo super comprobado. Entón pregunto, ten o alcalde ou o goberno municipal algún plan previsto para solucionar ese tema da reixa e ter uns planes de limpieza, sobre todo en vísperas con pronósticos de tempo de chuvias intensas, porque casi sempre pasa que se inunda porque está atascado, e atáscase porque a está tal, é cuestión de ter unha previsión e tal. Bien, séptima pregunta. Seguimos esperando os informes da dirección de obra de determinados proxectos. Pregunto se nos van a dar algún día. Non máis preguntas. Sí, respecto á limpeza, faina personal do Concello. Respecto á caída da páxina web, pois foron as cuestións que titulares do dominio. Respecto á pregunta 3, sí, eses problemas están resoltos e a día de hoxe, efectivamente, hasta onde entendemos, o Concello conseguiu facerse ca titularidade dos dominios e dos hosting, co cal que están contratados directamente ao proveedor, que neste caso é Dina Hosting, co cal o cliente
o cliente actual e titular do hosting onde se aloxan as web é o Concello. Por primeira vez é o Concello, é titular do dominio do aloxamento das web en Dina Hosting. Daí que verá tamén no sucesivo, se non veu xa algunha xunta de goberno, pois a aprobación de pagos de facturas a Dina Hosting. Bueno, pois se veu pagos de facturas a Dina Hosting é porque por primeira vez conseguiuse que despois de... Esos pagos son a Ebel por alojamientos do Dina Hosting. Son a Ebel por cuestións varias. Respecto da inundación provocada polas augas do Portapego, pois non coincidimos no diagnóstico que fai o portavoz do PP. Non coincido co diagnóstico. Ese desbordamento é causado pola enxurrada que chega dos terreos procedentes da mina, bueno, pois porque non funcionan esas actuacións que decían que executaran relativas ao plan de proxecto de drenaxe integral ou temporal ou todos os titulares que lle poñían, co cal discrepamos no diagnóstico. E por último, relativos informes de obras, pois si tan pronto, tal como lle comentei en plenos anteriores, tan pronto teñamos a disposición, daremos de copia aos grupos. Venega. Sí, tres preguntas. A primeira é referida a unha solicitude que fixemos por escrito aquí o pasado 23 de outubro a unha pista forestal que vai ao coro número 2 na parroquia de Calvo, na aldea de Vilar, que foi arranxada polo Concello non fai moito tempo, unha parte dela. Houve unhas obras no coro e deixaron unha parte da pista completamente intransitable porque pasaron por ali un montón de camións cargados con pedras e con material pesado. Eu preguntei, fixe unha solicitude do Concello para que se pusiera en contacto coa empresa que fixo as obras ou coa propietaria do Concello para que procederan ao arranxo a deixalo como mínimo na situación que estaba anteriormente. A pregunta é se se fixo ese trámite, que respostas houve, porque a pista de momento arranxada non está. E non falo de unha tonteria, falo de cartos que se meteron aí do Concello e que quedou prácticamente intransitable. A segunda pregunta vai tamén sobre outra cuestión que se trouxen aquí, que foi no anterior pleno. Preguntei se Cobra San Rafael solicitara ao Concello permiso para poñerse ca furgoneta para coller currículums desos maravillosos para esa panacea que nos ven aí. O Concello contestou que o pidiera e que o denegara. E eu se lle dixen, pois, para denegarlo, estuveron na feira do día 5 de setembro, na do 5 de outubro, no horario dos quads, e agora, despois desa pregunta, estuveron no 5 de novembro. Entón, eu non entendo. Calquera veciño ou veciña que vexa isto, que escoite este pleno, vexa isto, dirá, o sea, que eu fago unha solicitud do Concello de negama, incumpla e cero consecuencias. Sigo facendo o mesmo. Menuda, eu non o entender, a non ser que se me mentira aquí e non se lle denegara iso. Eso non se vai a fazer. Non se denegou, ou non caso de denegarse, como é, se denegase algo, se non facendo, se non facendo esperar. E a terceira pregunta vai relacionada con un pago aí en agosto a unha empresa para hacer cisternas de auga, de 22.000 euros en concreto, porque quedaron nos depósitos vacíos por dúas averías en dúas empresas do Concello, e entón o Concello solicita a Finidel que ele pase esas facturas, ese costo, a esas dúas empresas, porque foron as responsables da avería e, por tanto, que deixaron o mellor do depósito. Entón, a pregunta é, como está esa reclamación, se se presentou, e se presentou, en que situación está. Sí, a ver, respecto da primeira do encoro, mire, naqueles días que iniciaron as obras, foi unha semana antes ou si de presentar o BNG esa petición. Sí, pois naqueles días en que empezaron as obras,
recibimos unha queixa, unha información por parte dun veciño de Calvos desa situación, e inmediatamente enviouse a técnica de urbanismo, a técnica municipal, que fixe un informe, e con ese informe trasladouse un requerimento á empresa. Recibido ese requerimento, personouse polo Concello personal da empresa, e, deronse as explicacións verbais, e a resposta por parte da empresa verbal nesa reunión foi que iban repoñer como non cabe de outra maneira, que iban repoñer os desperfectos. Cousa que de momento aínda non está feita. Respecto á autorización de colocación da furgoneta de Cobre San Rafael durante os días de feira, sen solicitar a autorización, e non se lle concedeu. É evidente que ás veces os incumprimentos non son doados de efectivizar. Este é o caso, o Concello carece de regulamento para a feira, co cal está instalado nunha vía pública que para máis INRI non é titularidade municipal, como moitos dos que participan na feira. Co cal, dígolle, non teño que ser ambiguo, non é do agrado do alcalde, pero non ten ferramentas o alcalde para facer efectiva esa falla de autorización. Respecto a Perdona que me ría, porque me parece increíble. Perfecto. Respecto á pregunta 3... O Concello de Silleda non tuvo ningún problema ca mesma empresa. Ningún. Usted non ten autorización fora. Gracias, pero o Concello de Silleda, de feito, botaba dun espacio concreto e permitíalle colocarse noutro. Esa é a realidade. Logo podía colocar como queira, porque efectivamente non reunía as condicións para estar no espacio destinado á venta na feira, porque non exercía actividade de venta ambulante, co cal non é que o Concello ou a alcaldesa de Silleda ou a quen correspondera do Concello de Silleda a expulsara do Concello do término municipal de Silleda, non. Hasta onde sabe este alcalde, non se lle deixou instalar no espacio da feira destinado á venda. Podíase instalar noutro lado. Non hai nada peor que andar dictar por non cumplir, é moito mellor non dictar. Evidentemente queda desautorizado completamente. Perfecto. Mire, respecto ás cisternas de auga, non é exactamente, o que eu entendín da pregunta, os feitos non son exactamente así, é dicir, o Concello non pagou cisternas para abastecer a ningunha empresa, o Concello pagou cisternas para abastecer os depósitos, para abastecer a rede. O cal da rede abastécese todos os usuarios. Hai empresas e hai particulares. Se me entendeu, iso non quería dicir. Sí, o sea... Non, eu dixen que todos os cisternas baixaron os depósitos de auga e os depósitos de auga baixaron como consecuencia de dúas averías que se produciron por dúas empresas. E o Concello solicita a Espina que lle pase o coste dese recheo a esas dúas empresas porque foron as que usaron a avería que produciron... Explícolle os feitos. Vale, pois agora... Os feitos eu sei, Roberto, que eu sei ler. Tamén me festía. A pregunta é clara. Fixo algún trámite ou non e dixo que sí. Se as empresas responderon, pagaron ou non van a pagar. Sabe que non fago ningún tipo de comentario cando fan as preguntas. Agradecerílle que non me matizasen as respostas. Mire, así... Mira, perdona, vou volver a ter que dicir, sabes por qué? Porque se contestaras as respostas cando se fan as preguntas, era moito máis doado. Podería botar mando o reglamento e contestarlle no pleno seguinte, pero xa leva a hora contestada. Mire, non vou dicir que non. Perfecto, mire, sencillo. Ante a falla de caudal nos depósitos, a empresa concesionaria require ao Concello para que medio de cisternas se repoña caudal a fin de garantir o abastecemento na rede e a veciñanza. A excusa, xustificación que trasladou a empresa concesionaria ao Concello
que causou, según a empresa, esa falla de reservas de auga foi unha, quero recordar, unha avería nun usuario e danos na rede por parte da empresa que traballa para a rede aberta instalando a fibra. Esas foron as incidencias que trasladou a concesionaria. Entón, ante a negativa da empresa concesionaria a repoñer pola súa conta o caudal, porque a empresa concesionaria ten a xestión integral do servizo, pois o Concello non tuvo máis remedio que botar manda e contratar directamente as cisternas. Entendendo, o Goberno entende que ese caudal lle corresponde surtilo á empresa concesionaria, pois presentouse unha reclamación deses importes, porque a empresa concesionaria ten un servicio integral e a empresa concesionaria entendemos incluso que está tendo un enriquecimento ilícito porque está recibindo unha auga a coste cero, porque recibe unha auga pagada, traída en camións en cisternas, pagada polo Concello, e logo a concesionaria baleira pola villa cobrándolle aos usuarios, co cal ten coste cero de produción, está cobrando por ese caudal. Non ten costes e cobra polo caudal, co cal desde ese aspecto xa entendemos que ten un enriquecimento ilícito e por outra parte que ten a xestión integral do servicio. Por esa razón se lle fixo unha reclamación á concesionaria do importe desas facturas. Xusto o que eu preguntei, como estaba esa reclamación? Chegaste ao punto onde eu fixo a pregunta. Recibimos esta semana unha resposta por parte da empresa, alegacións a ese requerimento. E, a intención do Goberno é continuar pelexando esa reclamación porque entendemos que é xusta. Se non hai máis preguntas, levantamos a sesión. Boa noite.